Lareira e é un maridaxe de postres e café tamén cos postres de Ana do Asturiano. Esperemos que lle guste. Gracias. Ola, bos días. Benvidos á segunda edición de Lalín con Gusto. Para nós é un placer inaugurala de novo con nosa proposta de doce e máis de café. Bueno, pero antes de nada, ímonos presentar. Está Ana do restaurante Asturiano, Ana Buján, e máis eu, que son Xan da Lareira, e no backstage tamén temos un equipo que está Edita Gómez, que non sei se se asoma por aí, e máis os camareiros que nos van botar unha man. A parte de todo o resto dos hosteleiros que van estar aí botando tamén unha man. Bueno, a nosa idea aquí hoxe é mostrar un pouco a evolución do café. Como non damos traído plantas, traémolo seco, sen tostar. Temos aquí unhas mostras que vos vou enseñar. Isto que vedes aquí é café verde. O café verde sale así, ven dentro dunhas cereixas, son como unha especie de cereixas con 2 graus cada un. Cando se recoleta, métese por despulpadoras e por diferentes procesos, dependendo do tipo de proceso ao que se haya sometido, para despois secalo e levalo ao que é os tostadores, que son os que van a darlle realmente o sabor ao que é o café. Entón, iso é o que imos intentar facer hoxe. Temos xa en funcionamento a tostadora para que se vaya quentando, porque é moi importante dentro dunha tostadora de café, é unha tostadora de mostras, por certo, que unha tostadora normalmente son moi grandes, é aquela que está dando voltas alá no fondo. É moi importante ter o bombo onde se vai a tostar con unha temperatura suficientemente elevada para que así non vaya, como se utiliza en termos dos tostadores, cocéndose. Métese directamente e vai pasando por unha serie de reaccións químicas. Café verde, exactamente. Entón, ímolo meter. Café. Esta é a tostadora que está xirando, é moi sinxela, é un funcionamento moi sinxelo, simplemente é aire quente que se vai filtrando por un tubo e vai quentando o café hasta chegar a tostalo. Entón, metemos o café directamente na tostadora e así imos vendo un pouquiño a evolución durante todo o tempo que esteamos aquí nesta ponencia para ver como vai evolucionando o gran. Vistes que ahora mismo tiña un color verdoso, vai ir cambiando de color, vai coller un tono amarillo e vaise hidratar, vai empezar a aumentar de tamaño, porque, aínda que sea unha semente, ten unha certa cantidade de auga. Esa cantidade de auga vai empezar a deshidratarse e ao chegar a certo punto o que vai facer é todos os gases de interior do gran do café van empezar a querer salir para fora, abre o gran e dobla case o tamaño. Despois enseño-vos a mostra dos diferentes de como queda tostado e como é sen tostar. E agora mesmo, como era inviable tostar o café despois servilo, porque necesita unha serie de días, incluso a veces semanas, para reposalo, porque sigue emitindo gases a posteriori, despois de ser tostado. Entón, o café que estades tomando é un café de Costa Rica. Empezo con el porque xa están servindo para que vaiades probando. É un café de Costa Rica e temos unha novidade este ano. Xa non puxemos azúcar para que non houvese ningún tipo de problemas, para que o proben sin azúcar. Sí, Paco, sin azúcar. E algún máis por aí.
algo aconsellable neste tipo de cafés. Os cafés de filtrado son cafés moi suaves. Son cafés suaves, pero ao mesmo tempo teñen moitísimas notas de cata, moitísimo sabor. É importante deixalo enfriar un pouco, porque ahora mesmo está quente. Está moi quente. Entón, deixalo enfriar, entonces aí vai adquirir moitísimo máis sabor ese café. Vai empezar a formarse, a sacarse moitísimas máis notas de cata. Puxemos este café por un motivo básico. É un café diferente, é un café que ten uns sabores bastante notables. A fresa, a ver, eso son cousas complicadas de notar, pero o que sí que podedes observar é que é un café diferente, o que se acostumbra a tomar habitualmente. Frío. Por iso tamén é outro dos motivos que non se poden tomar bebidas tan quentes. Servido. Aquí o que imos facer hoxe tamén é mostrarvos un pouco como se elaboraría o café na casa. O café na casa temos aquí unha cafetera de filtro, son cafeteras que calquera podemos ter na casa, moi sinxelas de utilizar, teñen un depósito de auga, unha ducha e despois métese dentro un filtro de papel que filtra o café e que dá infusión formada abaixo. E despois temos isto, que é xa para facer totalmente manual a extracción. Parece simplemente un xarrón, pero é unha cafetera inventada alá polo ano 41 por un químico, pero a verdade é que é moi bonito ver facer café nela. Podes controlar os caudales de auga, preinfusións, que despois explicaremos como funciona. Entón, temos aquí xa o café moído, para que vexades. Normalmente, a hora de elaborar café na casa, é importante seguir 3 pasos. Base, un sería que a auga non estea fervendo, que estea como moito a 92, 95 grados, ter unhas proporcións de auga e café adecuadas, e outra cousa moi importante é limpar o filtro. Limpar os filtros de papel que utilizamos todos, doblarlle as esquinas e limpar o filtro, porque un filtro destos de papel o que aporta ao café son sabores a celulosa. Cando lle aplicamos algo de agua quente, o primeiro aroma que temos do café vai ser olor a celulosa, vai se notar moito sabor a papel. Entón, é moi importante colocar o filtro que se pegue aos laterales e retirar a auga. Con isto xa melloramos moito a calidade do café. Colocamos, enchufamos, tamén é importante. E agregamos o café. Cando hai que ter en conta que o café temos que buscar sempre unha molienda adecuada. É dicir, que o café teña un grosor bastante granulado. Deixo-vos unha mostra para que pasedes. Aí, ten que ser, podedes tocarlle, ten que ser granulado, que non estea moi fino, porque aí o que conseguimos, se está o café moi fino, non filtra auga. Ao non filtrar auga, o que vai suceder é que se estanca a auga, ao estancarse a auga vai estar moito en contacto o café coa auga, vaise queimar e extraemos moitísima máis cantidade de cafeína. A cafeína disólvese en auga, é dicir, canto máis auga pase polo filtro, máis tempo este en contacto coa auga, o que vas a conseguir é máis cantidade de cafeína. Entón, o ideal é unha molienda medianamente gruesa, granulada, así como un esfoliante, por decirlo de algún xeito. Algo así. Deixo-vos por aí para que pasedes e vexades. Entón, mentre se está elaborando o café, xa vedes, algo moi importante neste tipo de cafeteras é tamén o tema da ducha,
que a auga non caiga solo por un punto, que faga efecto ducha. Se fai o efecto de botar a auga simplemente por un lugar, imos crear un burato e o único que se vai empregar é o centro do café. O resto do café non se utilizaría. Quedaría só os bordes sen utilizar. Entón é importante que a cafetera faga ducha. E agora faremos café aquí neste... Esta cafetera, como vedes, é moi sinxela, cafetera de cristal. É o mesmo sistema, colocar un filtro de papel, humedecer, que se pegue aos laterales. E tamén me diredes, para facer o café que non estea a auga fervendo, como facemos se non temos un fervedor de auga? É moi sinxelo. Simplemente, deixando que enfríe despois de ebullición un minuto, xa se consigue ter a temperatura. Aproximadamente estás nos 95 graus, 92, dependendo tamén da temperatura ambiente, de moitos, pero máis ou menos, para ter unha regla xeral. Entón, a diferencia aquí é que é totalmente manual. Que quere decir iso? Temos debaixo unha báscula para que quede un café ben feito tamén. Iso significa que temos o café. É moi importante facer o que se chama unha preinfusión. Coa preinfusión o que conseguimos é crear unha cama para o café. É dicir, crear unha especie de tapón para que non haxa circuitos de auga, que baixe a auga completamente limpa, que se filtre. Entón, o que conseguimos é facemos esa especie de cama. Fixádevos que salen os gases, porque é un café moi fresco, salen os gases hacia arriba, e, ao facer eso, empezamos xa a agregar auga en círculo para crear unha especie de turbulencia, para que o café non quede, as sustancias máis finas non vayan para o fondo, e non cree un tapón que non deixe filtrar a auga. Son dous métodos, por un lado, prácticamente iguais, pero neste podemos traballar moitísimo máis o café e sacar outros aromas e sacarlle moito máis partido á infusión. Que, ao fin e ao cabo, isto ven sendo unha infusión. É unha infusión porque o que conseguimos aquí é, cando circula a auga polo filtro, é que se disolvan primeiro que salgan os aceites, que salgan os azúcares e que se vayan disolvendo as diferentes sustancias do café, creando o que é a infusión do café. Bueno, agora vaivos explicar a miña compañeira Ana parte das súas elaboracións mentre nós imos preparando para os combinados que faremos despois. Bueno, este ano decantámonos por facer unhas galletas de almendra. Diredes, unha galleta de almendra, o resultado vale a pena. Vamos a ver. Eu son partidaria de comprar almendra sin tostar. Tal cual. Gústame tostala na casa, quitarlle a humedade e despois triturala ou moela. Neste caso, triturámola. Por que? Porque o que quero é que na galleta realmente se note a almendra. Bueno, eu non sei se desde aí se pode ver, pero hai cachos. Non é fariña de almendra. Vale, este é un postre que podes adaptar incluso para celíacos. Eu voulle añadir unha pouca fariña, pero poderíase facer solo con almendra. Entón, calquer celíaco ou persona que tivera unha intolerancia ao huevo tamén o podería tomar. Neste caso, vamos a facer a mitad do vaso, para que vexades a idea. Sería medio vaso de aceite de girasol. Pódese botar igualmente de oliva, pero o mellor quedaría demasiado fuerte. A mesma cantidade de tona líquida.
O azúcar suele ser o gusto. Neste caso, con 6 cucharadas, po meu gusto chegalle. Botaríamoslle un pouco de gasificante. Sería neste caso a mitad do sobre. Este sobre de 16 gramos, uns 8 chegaríalle. E despois do que se trata é ir añadindo almendra e fariña hasta conseguir unha pasta homogénea. Canta máis almendra leve, mellor queda. O bo deste postre é que, inda que o fagamos hoxe, se o conservamos ben, pode chegar a aguantar hasta 2 meses. É un postre moi agradecido para tomar co café, pola mañá para almorzar. A verdade é que dá xogo un pouco para todo. Añadímoslle unha pouca fariña. Xa digo, isto non é obligatorio para a receta. De feito, poderíase facer exclusivamente con almendra. Sobre todo po caso dos celíacos. Eso sí, terían que mirar que a levadura que usaran tamén valera para eles. E o resultado é o mesmo. Bueno, de feito, case mellor, porque canta máis almendra, máis rico é o postre. E incluso é un postre que poden facer os peques da casa. Non vos podo dicir unhas cantidades fijas nin de almendra nin de fariña, porque realmente é a que nos queiramos, hasta que demos feito unhas pequenas albóndigas ca masa. O que sí, volvo a repetir, é moi importante tostar a almendra, porque realmente quitamos a humidade e a hora de facer as galletas o sabor cambia moitísimo. É unha masa fácil de traballar, ben vedes, tampouco me estou complicando nada. É unha receta que podemos facer todos na casa. O ano pasado complicámonos un pouquiño máis con postres complexos. Este ano decidimos facer algo que realmente puidera facer calquer persona. Se podedes apreciar, vai collendo consistencia, xa non queda líquido. Isto que nos vai axudar é a darlle forma ás galletas. Canto máis dura este a masa, a forma da galleta vai ser máis consistente, máis parecida ao que nos coñecemos o mellor como unhas campurrianas ou así. Canta menos fariña ou almendra teña, debido á nata e ao aceite, o que vai facer é que a masa se estenda. Vai quedar máis parecido a unha tella. Non tan delgada, pero sí, o estilo de galleta vai ser o mismo. O que sí é importante é que no momento que vos poñades a facer a masa é que encendades o forno. O forno para calquer tipo de poste sempre ten que estar ben quente. Neste caso, puxémoslle calor por riba e por baixo e a temperatura tampouco é excesiva. Con os 165, como moito 170 grados, chegalle. E van estar aproximadamente, depende do forno, pero uns 20-22 minutos temos a galleta lista. Bueno, isto sería o resultado da pasta.
O seguinte paso sería darlle forma ás galletas para poder introducilas no forno. A min hai dúas opcións que me gustan moito. Unha é a que vos van pasar a vos, que simplemente é coller un pouco de masa e facer unha pequena albóndiga. E o resultado é como vades ver vos agora. A outra opción é facer o mismo, pero, como digo eu, deixando a huella datilar, aplastando un poquinho no medio. Ao final, estas galletas surgen un pouco de aproveitar o que nos queda no brao na casa. Chegan estas épocas e sempre faz unha tarta de almendra para unha tarta de fresas para outro, e ao final que fixemos? Pois aproveitar que sea nata, almendra, azúcar, ben vedes, non é nada complicado. E ao final son postres moi agradecidos e que se conservan moito. E se temos cativos na casa, mellor que mellor, porque con isto xa o pasan pipa. Xan, se te aburres, podes facer aquí, Queres que fa? Ben, mentres acaba aí un pouco Ana, mentres fai algunhas para que vexades, seguimos aquí co tostado de café. Bueno, non sei se vedes, pero ten xa un color moito máis escuro. O que se consigue na tostada do café é os azúcares, azúcares que se caramelicen e sacarlle os aromas. O café sen tostar non sabe nada. Conseguimos que se caramelicen e, pouco a pouco, según o torrado que lle deamos, vamos a conseguir uns aromas ou outros, dependendo de que tipo de café. Por exemplo, pola zona de Italia tenden a torrar moitos cafés. É un torrado moi elevado. O que conseguimos son sabores a caramelo. En cambio, este que estades tomando ten un torrado moi pouco, case color canela, que é un dos nomes que se lle aplica, que non me lo pasei, por certo, o café. Ten un torrado moi baixo. E que conseguimos ao ter un torrado moi baixo? Sacar os aromas máis frutais e máis florais do café. Non se caramelizan tanto os azúcares, entonces conseguimos un café totalmente diferente, que se tostásemos totalmente, chegando a un tostado italiano, un tostado francés ou algo similar. Sí, non sei se o dixen, se era de Costa Rica, sí. Algo a ter en conta tamén dentro dos cafés é o tema que hai dúas variedades, que é a arábica e a robusta. Este é un 100% arábica, son cafés de maior calidade e con moitísimo máis complexidade aromática. Cal é a diferencia entre uns e outros? Pois sobre todo a altitude. A parte da planta, a altitude. O robusta cultívase sobre os 600, 800 metros, xa se consigue que se dé o que é o café. Canta máis altitude, é como calquera outro tipo de froita ou calquera outro tipo de cultivo. Máis altitude tarda moito máis tempo en desarrollarse, con horas de sol e con un desarrollo máis lento conseguimos uns sabores máis complexos. Este café, en concreto... Sí, por suposto. Está cultivado a unha altura aproximada de 1500 metros. Ten en conta que é unha altitude xa moi elevada.
e o dun son fincas moi pequenas no que tratan o café, por decirlo de algún xeito, cuidadosamente. Non sei como vai a compañeira Ana cos galletas. Pasástelas. Que non veo. Ben, xa temos casi o café a puntiño. Algo importante dentro do lado do café, o enfriamento. O que consegue, dadevos conta que o café está a 250 grados aproximadamente. Estará sobre uns 10-15 minutos, dependendo do grau de humidade, e o tempo que teña o café tamén. Algo moi importante ao rematar é enfriar o café. O que pasa, sale a unha temperatura tan elevada que o café síguese formando, síguese tostando lentamente. Entonces, todo o que levábamos traballando de preparar o café xa non é o café que tiñamos que intentábamos elaborar, porque sigue acadando temperatura e síguese torrando internamente. Sí. Bueno, non sei se chegastes a probar todos a galleta. Eu creo que nela realmente notades o sabor da almendra, é unha galleta agradecida, é unha galleta que combina moi ben tanto cun café como cun té ou incluso cun helado. Vamos a ver, está. Bueno, perdade, estou poñendo ben a temperatura do forno. Nun principio puxen a 165 grados. Vamos a intentar que en 20 minutos salga a primeira tendada, para que vexades o resultado. De todas formas, igual que as comestes vos, ven sendo isto. Son distintas, ao facelas manualmente, unhas son máis grandes, outras máis pequenas, pero realmente o que podedes apreciar é que se nota a almendra, ten un dorado, por dentro non unha galleta blanda e crujiente. Eso é debido ao que vos decía antes, de tostar a almendra. Da outra maneira, tería un sabor moi húmido. Que tes? Ben, agora, xa que elaboramos o café, o tostado case está, vámolo case. Imos a elaborar unha especie de combinado, un combinado, que vai ter uns ingredientes básicos que podemos ter calquera na casa. Son combinados que, por exemplo, café que sobrou, como pode ser neste caso, que se pode empregar para elaborarlo e facer unha bebida un pouco de verán. Son 4 pasos a seguir, cousas moi sinxelas. Por exemplo, aquí dentro temos un sirope. Este sirope elaborámoslo nós, é un sirope de azúcar panela. O azúcar panela é un azúcar que, por decir algún xeito, non é azúcar refinado, é o azúcar máis puro, da caña do azúcar. Entón, é moi sencillo de elaborar, é unha parte de auga e unha parte de azúcar, non ten máis ciencia. Se utilizamos 1 litro de auga, utilizamos 1 kilo de azúcar, e deixamos hasta o punto que queiramos de densidade. Agregamos o sirope. Como podedes ver, o café, o filtrado, queda cun color bastante liviano. É un color amarronado, un color bastante brillante, pero hai que ter en conta que os cafés normalmente nunca teñen un color oscuro, únicamente que se fale de cafés de torrefato. Os cafés de torrefato son os cafés que se tostan con azúcar. E por que se tostan con azúcar?
Tóstanse con azúcar para cubrir defectos ou para cafés que están derramados, que teñen máis de 1 ou 2 anos que xa non valen para un tostado. Agrégaselles azúcar e créase outra bebida totalmente diferente ao que é o café en sí. Entón, vedes que agreguei o sirope e un pouco de leite. Por certo, o leite que estamos a empregar é leite sin lactosa para que poidan todos, bueno, para poder acadar a máis número de xente para que o tome. E despois, simplemente, cunha corteza de laranxa, exprímense os aceites da corteza. Así conseguimos darlle un toque fresco. Xeo para enfriar. Agregámoslo ahora para que non se agüe o combinado. A hora de tomar este combinado, o que se vai notar é algo moi fresco. Acercámoslo á nariz e vai nos vir todo o aroma a naranxa. E despois, cando o tomedes, ides notar o dulzor do sirope e tamén o café é unha pequena nota a canela. Non leva canela, pero notas esa nota. Son combinados sinxelos que podemos facer calquera con café sobrante. Recomendo vos que o remexades e primeiro que o acerquedes á nariz, cheirades e vedes que vos inunda unha moi fragante e ten así todo o aroma a naranxa. E despois o dulzor é un posgusto a canela. Ten así un toque a canela ao final. Espero que vos guste. Pasada como cambiou o café. Bueno, non está acabado de tostar de todo, pero tamén quería que o virades. Cando o café comeza cando se torra o café emite un aroma moi similar ao que é as palomitas. Ao fin fan un efecto moi similar, a auga de dentro empeza a evaporarse, crea o gas e empeza a expandirse. Se por fixades, bueno, este non chegou a agrietarse moito, pero chega a agrietarse o café pola expansión que sofre dentro e dobla case prácticamente o seu tamaño cando torramos. E ten un aroma moi similar ás palomitas. Vou no pasando eu porque está bastante quente, dadevos conta que sale a 250 grados, está case tostado, non está acabado de tostar, pero xa se ve moitísimo a diferencia de tamaño, color e tamén o aroma que, se se fixa, non cheira a café. O café cando se torra non cheira a café, cheira a un froito seco, exactamente, como as palomitas. Como se chama a bebida? Non lle puxemos nome. Si, por exemplo. Sabe a canela, pero non leva canela. Si. Si, notase moita diferencia, sobre todo en tamaño. E non está acabado de torrar así e todo. É similar ao que vos enseñei antes, só que está bastante menos torrado. Que pasaría se facemos ahora este café? Pois que non vai saber a nada.
basicamente porque vai seguir emitindo gases durante moito tempo. Se vos fixades, cando compramos café, o que temos nas bolsas de café é unha válvula. Esa válvula é unha válvula unidireccional, é dicir, que deixa que salgan... Cuidado que está quente. É unha válvula que deixa salir os gases que se emiten despois durante todo... Sigue emitindo polo menos durante un mes ou máis dun mes esos gases que vai expulsando pouco a pouco. Este cheira así máis a herbáceo, se xa cheira ten un aroma moi diferente a tostado. Cuidado que está quente. Non é descafeinado. Está quente. Non, sí, tamén é certo. Sí, a ver, ao final é un fruto, é unha semente que se deixa fermentar, bueno, dependendo do proceso, entonces se a colles e intentas rompela non se dá roto. É algo bastante ríxido. De feito, sen tostar non ten sabor. E agora se está preparada a compañeira, vai vos explicar a súa segunda proposta. Bueno, a segunda proposta vai ser unha bola de nata. Non é un bizcocho relleno de nata. É un bizcocho feito a base de nata. Neste caso, como nos queda moi pouquiño tempo, o bizcocho xecho no forno xa mínimo lle levaría 50 minutos, simplemente vos lo vou explicar. Leva moi pouquiños ingredientes. Sería unha boa nata líquida que se dá montado ben, azúcar, fariña, levadura, ovos e o aroma que lle queira poñer cada un. Neste caso é tan simple como montar unha pouca nata co azúcar, unha vez que este ben montado añadirlle os huevos, batilo ben, levadura e fariña tamizada, aroma a gusto e listo, bizcocho feito para ir ao forno. Eso sí, é un bizcocho que nos coñecemos como bizcocho pesado. Por qué? Porque leva moita materia grasa. Neste caso vai aportar a nata. Noutros casos, como o bizcocho que coñecemos todos o da abuela, que leva yogur, leva aceite de girasol, a materia grasa aportaría yo eso. Neste caso é a nata. Xa digo, é moi importante que teña bastante grasa. Axuda a que o bizcocho quede máis compacto, con máis sabor, máis esponxoso, e de feito incluso podería chegar a facerse sen ningún tipo de levadura. Neste caso apenas se lle botaría un sobre de levadura, digamos que por botar. É un bizcocho que, eso sí, levalle tempo no forno. O mellor entre 50 minutos, unha hora, sí que lle faría falta a forno lento. 160, 170, nunca máis, porque senón quedaría queimado por fora e desfeito por dentro. Ao final é un bizcocho agradecido, é un bizcocho que aguanta moitos días, que podemos darlle o sabor que queiramos, e incluso por lapeiros, se animan a facerlle un fondant por fora, é un bizcocho que se pode facer por capas e preparalo para un cumpleaños infantil ou po que se queira, porque aguanta moito polo peso que ten. Mais. É pouco máis. A ver, Juan, que nos vai facer co plátano, que tennos unha sorpresa. Imos facer unha especie de batido. Un batido, teño plátano aquí, que está previamente conxelado, que temos plátanos moi maduros. Conxelámolo e aproveitámolo para unha bebida rica e refrescante. A ver, isto realmente é unha lambonada. As cousas como son, isto que imos facer agora. Simplemente nunha batidora agregamos o leite, plátano, que está previamente conxelado, empregamos o mesmo sirope,
Un sirope destes aguanta moitísimo tempo elaborado. E para endulzar o café, ainda que eu sea contrario a eso, está moi bo, a verdade. É o café. Poñémolo a funcionar. A verdade é que está moi conxelado o plátano. Como podedes ver, ten unha textura así, moi densa, pero tamén o que ten é moitísimo sabor. Agregamos a nata. E por último, un gran toque que creo que é Nutella. Sí, Nutella. Crema de avellana, non se debería decir marcas, pero bueno, así todos entendemos moito mellor. Por iso dicía o que é unha lamonada. De todos os xeitos, agora isto leva nata, para a xente que non poida tomar lactosa, servímolos en nata sen ningún problema. E aí sería o combinado que ahora os meus compañeiros están elaborando. A verdade é que é unha idea moi sinxela, que se pode facer, vale para os rapaces, incluso sen o café, co plátano maduro, conxelando, leite, e xa queda unha textura moi agradable. O dulzor do plátano tan maduro xa dá un dulzor moi agradable. E agregando un pouco de sirope, pois se non chega, está... Co plátano maduro que conseguimos é moitísimo que sea moito máis doce. A nata pódese botar ou non, e despois a Nutella tamén, pero claro, se é unha lambonada, ten que levar ambos os dous. Agora en breve servirambos o combinado. Mentras acaban os compañeiros, imos intentar a ver se nos dá tempo a elaborar café aquí. O ano pasado, houve aquí alguén que está entre o público que me preguntara como se elaboraba café nesta cafetera. Esta é unha cafetera de sifón. É unha cafetera moi curiosa, a verdade, e cun funcionamento un tanto peculiar. Tamén é complicado facer café nela.
Como podedes ver, son unha bola de cristal e outro recipiente arriba que van unidos por un tubo e no centro ten un filtro. Ten un filtro de papel, pode ser de tela ou de papel. Entón, hai que agregar auga aí. E o funcionamento é un tanto peculiar. O que vai pasar agora é que o que chega a ebullición a auga sube a auga para arriba. Os gases empezan a expandir e sube a auga para arriba. Ao subir a auga para arriba vai quedar unha pouca de auga que vai ser a que faga que non estoupe o cristal, porque ten unha llama directamente, e se temos suerte, que son bastante delicadas, tampouco vai estoupar ahora así en directo, e vai a subir a auga para arriba e agrégaselle o café. Aí é onde hai que controlar temperatura. Como dixemos antes, o café non pode pasar de certa temperatura para que non se queime, para que non salgan os sabores máis amargos do café. Entón, non sei se se aprecia, pero xa comeza a subir a auga. O que pasa? Expándese o gas, sube a auga. Estas cafeteras datan xa do século XIX e como podedes ver, cando empeza a botar as burbulliñas esas, é que xa está toda a auga. Queda unha pouca aí, que é a que mantén tamén para que non baixe esta auga. E agregando o café, e controlando a temperatura. Xa están os compañeiros servindo o combinado. É un café moi intenso, ten moitísima intensidade de sabor polo método de elaboración. Importante tamén remexelo tan sequera un par de veces para que o café se mesture coa auga. E deixalo infusionar un par de minutos sen que se pase de temperatura. Que vai pasar despois? Despois o que hai que facer é apagarlle o lume, vai baixar o café filtrado e queda todo xa dentro da parte inferior que xa funciona tamén de xarra. Espero que esteades disfrutando ese combinado. Xa dixen, é unha lambonada. Se alguén non pode tomar la tosa, que avise, que o servimos en nata. Eso que xa avisara antes. Pero estaba bo? Sí, pois logo. Ben, agora estaría, e agora ven un momento que eu considero máis bonito. Apagamos o lume e baixa o café filtrado. Tan pronto como o gas empeza outra vez a comprimirse. Aí está. E aquí estaría o café xa elaborado.
sigue sendo na mesma tendencia aos cafés que estábamos tomando hasta agora, que empregamos, e xa se serviría deste xeito. Que vos parece o combinado? Gústavos? Sí? Xa, pero sabes as consecuencias. Non deberías decir eso. A tarta xa está. Están combatidos. Bueno, se tedes algunha pregunta sobre café ou algunha dúbida ou curiosidade, tamén intentaremos contestala. Cafetera de... Como se chama? Cafetera de sifón? Ou cafetera de vacío? Ten os dous nomes, ainda que ten algún máis. Pregúntalle de verdad como se chama a cafetera esa. O sistema. Cal é o nombre máis... menos común? No, o nome máis común é cafetera Kona, que é o que se fixo famosa. Foi polo que se fixo famosa esta cafetera, con K, que consta. E son unhas cafeteras... Hai unhas cafeteras pola zona de Portugal, non sei se as coñecedes, son moi similares tamén, que teñen... que as considero quizás máis artesanais, teñen polo medio en vez de goma, teñen corcho, e son moi bonitas tamén, a verdad. Bueno, estamos esperando a que salgan as galletas que están a puntiño. De feito, xa recenden bastante. Como imos? Cando estén as galletas, Vale. Bueno, con isto rematamos a nosa ponencia na segunda edición do Lalín con Gusto. Espero que vos gustara, que disfrutardes tanto como a nós aquí. Nada máis. Dar as gracias. Tamén ter en conta a xente que temos traballando atrás, que non sei se se poden asomar, que creo que sí, que xa remataron. Oh, ti non. No, Paco no, Que oportuno. Non sei se, por favor, Bueno, Edita. mentras veñen e non veñen, queremos darlle as gracias ao Concello por volver contar con nós un ano máis, por permitirnos participar nunha experiencia tan distinta, e eu personalmente darlle gracias a Juan porque fala tanto. Eu non dou. Oiche, este aplauso é para ti, gracias a mí. Gracias. Eles foron os que tamén traballaron moito, a verdade, para facer todos os combinados. E outro chico que non sei onde está ahora mismo, que tamén anda por algún lado.
Está? Bueno. O que está ali no fondo. É rematada a sesión? Pouco lle falta. Habrá que recoller. Agora, si queredes, por favor, acompañarnos, porque vai a vir a demostración de Pepe Solla, de restaurante Casa Solla.